Moi boas, xa estamos aquí en Santiago para participar nunha carreira que polo normal non participaría nunca, porque son máis de competir. A ver que tal sale, porque levo unha semana enfermo. A carreira de hoxe será Oli Gaiás, sobre un percorrido de 5 km, onde nos estarán tirando polvos de colores seguidos, a ver se non tragamos ningún. Bueno, pois xa está a carreira acabada, a organización para min foi perfecta, non notei nada en falta, igual algún punto máis onde se botaran máis colores para acabar pintados de todo, pero polo resto, a min nada máis, non sei aquí. Ben, estuvo ben organizada, quizás algún punto para por menos sacar un pouco de pintura do corpo, despois polo resto ben, un pouco máis de comer tamén. Sempre hai que comer. Bueno, vémonos na seguinte carreira, e xa sabedes, suscribidevos, e hasta a próxima.